Ola, boas. Son Xuxos Quío, pertenzo á Asociación de Escritores de Lingua Galega e vou vos ler dende aquí, desde o fermoso entorno de Uzán, de Nastrada, un poema de Ricardo Carballo Calero que pertence á súa obra Poemas pendurados dun cabelo. O texto di así. Perdoade polo recitado porque o meu non é isto precisamente, pero voulo ler. Un cabelo de ancho, pendurado do ceo. Se non é a espada de Democles, é a dival para o espírito. Simio equilibrista, que nel agreado pode arrandear sobre a terra e creer que é a araña dun fío tirado do seu propio miolo. Cordón umbilical que o vencella o seu niño que está no azul. Mas non sabemos que é o norte, que é o sul. O cénite e o nadir, a vida e a morte, a terra e o ceo. Cal é o metro que leva ao paraíso e que a aeronave nos conduzo ao inferno? Boas preguntas, non? Graciñas.